Carmen Méndez de Begores. Vamos a ver. Naceu tamén en Tui, o 20 de decembro do ano 1924. Carmen veuse a traballar a Vigo e coñeceu a Xosé no baile das Cabañas. Fixéronse noivos e en pouco máis de 2 anos xa casaron. Tiña entón Carmen 27 anos. Xosé Alonso Rodríguez, o seu home, era do barrio da Igrexa de Coruxo e ali, nunha finca dos seus pais, construíron a súa casa e formaron a súa familia. Tiveron 2 fillas, María do Carme e María Teresa. As 2 están casadas e deron 5 netos, 3 homes e 2 mulleres. Pero non queda aí a cousa, pois xa ten tamén un bisneto. ¿Esa gente de eso? María do Carme vive en Alemania, pero xa ten próxima a súa xubilación que está desexando para volver a Coruxo. Xa está en Coruxo. Porque se fai un día mira cantos cambios. María Teresa fixo casa ao lado dos pais e ali vive co seu home e fillos. Carme quedou viuda xa aos 34 anos que se cumpren neste mes. Fai 34 anos que se cumpren neste mes de maio. Garda un grato recordo, pois según ela nos contou, foi un home traballador, o esposo, bo pai, que a fixo sentir moi feliz ao seu carón en todo o tempo que lle durou o matrimonio. Tiña a costume de ir aos domingos a pasear, ao cine e ás festas do verán, e todo isto viuse truncado cando Xosé pirou. Como a tantas mulleres daquele tempo, Carmen alicouse a traballos da casa, cuidar do seu home, as fillas, a horta e o xardín. A parte, claro, das súas costuras e os seus bordados que seica se lle dan moi ben. Segue aínda hoxe asistindo aos cursos de bordado do Centro Cultural aquí en Coruxo, dedicando así moito tempo a esta súa afición. Tamén está asociada na BOA para así poder facer alguna excursión acompañada por veciños e veciñas. O malo é que xa empeza a ter algunha dificultade de movimentos e non pode por isto asistir a todas as que ela quixera. Desexamos de todos desde a BOA e todos os amigos asistentes aquí hoxe que poidamos seguir moitos anos gozando da súa presenza e da súa amizade.